Nesta xornada, o alcalde e o concelleiro delegado da parroquia de Mourente visitaron a Rúa do Costado para coñecer de primeira man como marchan os traballos de rehabilitación neste punto da cidade. Trátase dun traballo nesta rúa de 700 metros que conta con 32 vivendas e cun orzamento de 240.000 euros. Y nada, con todos los servicios, agua, alcantarillado, etcétera, y con un costo de 240.000 euros. Bueno, e que forma parte, bueno, pues das inversións que estamos facendo neste momento no rural e que na parroquia de Mourente nos últimos 2 anos pues superan os 2 millóns de euros entre o que é o abastecemento, agua na zona de Casas Novas, na antigua carretera vella de Ourense, na zona de Cons, a agua que vamos a meter agora tamén nos areais, e despois queda pendiente os accesos a Monteporreiro. Con esta inversión, Lores dixo que se amosa unha vez máis a clara aposta do goberno local polo rural pontevedrés. Por lo tanto, é un investimento moi potente, que eu supoñome que todo o mundo considerará insuficiente, pero que é un esforzo grandísimo por parte do Concello para dotar o rural pues, de a calidade urbana que estamos dotando tamén a cidade, non? Unha parroquia de Mourente onde se van a colocar 52 pasos elevados co fin de reducir en toda a zona a velocidade a 30. Dende o Concello din que seguirán traballando na zona co arranxo da antiga escola unitaria e o colexio dos Campos. O sea que, bueno, pues estamos a falar, se lle engadimos os accesos á iglesia de Mourente, que foron tamén unha inversión moi potente, pois estamos a falar de moitísimos cartos nunha parroquia que ademais é das máis importantes de Pontevedra, estamos por encima dos 2.000 habitantes, pero que estamos a falar de probablemente cerca de 4 millóns nestes últimos 3-4 anos. Non? Eso demostra pues, a capacidade de inversión que ten o Concello e tamén o interés que ten o Concello por dotar de equipamentos e servizos aos veciños do rural. Uns traballos, os de rehabilitación da Rúa do Costado, que contaban cun prazo de execución de 3 meses. Tras unha pequena prórroga, dende o Concello anunciaron que estarán rematados no mes de novembro.